Que tal, saudos? Pontevedra súmase ao pesar pola primeira muller asesinada en Galicia neste 2020 por mor da violencia machista. Aconteceu na Pastoriza, en Lugo. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Pontevedra concéntrase en repulsa polo crime machista da Pastoriza. A subdelegación do Goberno acolleu esta mañá un minuto de silencio polo asasinato de Manuela Iglesias, a primeira vítima de violencia de xénero en Galicia neste 2020. No acto, a subdelegada do Goberno, Maicara Riba, acompañada de outros membros da corporación local, pediu maior colaboración cidadá para tratar de evitar este tipo de crimes. Eu apelo unha vez máis á responsabilidade da sociedade, porque a violencia de xénero que acaba coa vida das mulleres polo feito de ser mulleres non é só un asunto que atañe ao ámbito da familia, dos amigos ou dos círculos máis allegados, senón que é máis achegado, senón que é unha responsabilidade de toda a sociedade. Unha vez máis estamos aquí para gritar, para berrar que as mulleres non están soas e que a sociedade está con elas. Manuela Iglesias foi atopada sen vida o pasado sábado na súa vivenda da Pastoriza. Horas máis tarde, a delegación do Goberno confirmaba que se trataba do primeiro crime machista en Galicia neste 2020. Ademais, neste caso non existían denuncias previas. Foi a súa neta, arredor das 8 do serán, quen descubriu o corpo de Manuela. A vítima, de 79 anos, presentaba un golpe na cabeza. Segundo informaron fontes oficiais, o seu marido, de 81 anos, intentou cortarse as venas e, acto seguido, tirouse pola ventá. Manuela é a sexta muller falecida, a sexta en España, por un asasinato machista no que vai de 2020 a 62 en Galicia, dende que comezaron os rexistros no ano 2003. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son vítimas da violencia machista, é o 016, é un teléfono de balde que non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Consello Asesor do Museo de Pontevedra mantivo esta mañá a súa primeira xuntanza, un encontro satisfactorio e apaixoante para todas as partes, e do que saíron grandes ideas. As principais, a de modificar a identidade visual do museo e a de convertelo nun referente do camiño portugués. Deixar atrás o pasado do Museo de Pontevedra e darlle un novo impulso. Esa foi a conclusión principal da primeira reunión do Consello Asesor, un encontro que serviu para poñer numerosas ideas sobre a mesa e seguir avanzando cun obxectivo común. Hai unha sensación xeralizada de que o museo hai que darlle un cambio moi profundo, non? Que xa está en marcha a nova dirección. Pasado está, historia cas súas luces e sombras, pero, bueno, herdamos un museo que ten, bueno, a máis importante de Galicia, o máis importante do Estado, esa é a base, pero que había que darlle un novo impulso, e niso hai total acordo, non? O Museo de Pontevedra busca abrirse aínda máis á sociedade e con este obxectivo claro, unha das principais ideas acordadas esta mañá polo Consello Asesor foi a de aproveitar sinerxias co camiño portugués. Todos estades ao tanto da significación, da relevancia que o camiño portugués está tendo nos últimos anos, que en algúns casos xa casi vai a superar ao camiño francés, en esa idea do pulo que está tomando o camiño portugués, na idea de que Pontevedra é un punto nuclear, un área de paso importantísimo, sumar ao museo a esa idea de reforzar, vincular a cidade con ese punto de camiño importante, ese punto nodal no que é o camiño portugués. O Consello Asesor acordou tamén crear unha nova imaxe corporativa, a cal substitúa o debuxo que se estaba utilizando a toda agora. Vais a abrir
concurso, non, entre os diseñadores, que en Pontevedra temos moitos, non, asociado a moitos estudios e moitas tal. Bueno, o propio Consello seleccionará, irá seleccionando en fases, pois, hasta chegar ao resultado final, pero, bueno, que vayan fases, estuvemos falando, non quer dicir que se eternice, vamos a intentar ir o máis rápido posible, non? Se pode ser semanas, que non sea meses, supoño que se non se complica nada administrativamente, pois se quedan 3-4 meses deberíamos ter a nova, non? Esa nova imaxe. Estas foron as dúas ideas principais desta reunión, un encontro que durou 4 horas e no que tamén se falou da rehabilitación dos edificios centrais, da creación do novo Centro de Arqueoloxía de Valdecorvos e da programación de 2020. E o Concello de Pontevedra quere sistematizar o control sanitario das 16 fontes ornamentais que hai na cidade. Con este protocolo preténdese garantir o perfecto estado da auga dun xeito conxunto e non individualizado, como se fai a toda agora. O contrato sairá a licitación cun orzamento de 47.000 euros e cun prazo de execución de 4 anos. Durante estes meses nos que se estivo elaborando este protocolo foi porque estivemos en contacto coa Consellería de Sanidade para que a Consellería de Sanidade lle dese o visto bo a este protocolo que se iba a establecer. O protocolo sanitario ten dous obxectivos fundamentais. Bueno, pues garantizar o perfecta calidade da agua destas fontes co obxectivo, por un lado, de que non haxa patóxenos, o que no protocolo se chama aerobias, que non haxa ningún tipo de bacteria que poda ser fonte de algún problema sanitario e un control específico da Legionela. Para permitir a sistematización do control sanitario é preciso elaborar un protocolo. Este protocolo dividiríase en dúas partes. Por unha banda, o control analítico de patóxenos con carácter semestral. Por outra, o control específico de Legionela, que terá carácter semestral na fonte dos nenos e na Praza de Galicia e carácter anual no resto das fontes. Neste eido, levarase a cabo tamén de xeito semanal a medición sanitaria do cloro en auga. Cabe destacar que neste protocolo estará incluído un plan de mantemento periódico de todos os elementos da fonte. Por certo que o Concello de Pontevedra únese á defensa da sanidade pública. O goberno local amosou esta mañá o seu apoio á manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública pro vindeiro día 9 de febreiro. A edil Carme da Silva animou a cidadanía a achegarse ata Santiago de Compostela e mobilizarse en defensa deste sector. Entendemos dende a Xunta de Goberno e dende o Goberno Municipal de Pontevedra que a sanidade pública, unha sanidade pública de calidade e que se preste a todos os veciños e veciñas por igual é a única garantía de ter unha sociedade realmente democrática e xusta. Máis asuntos, volven ás Noites Abertas. O programa municipal de Lecer Xuvenil regresa a Pontevedra para celebrar a súa 21ª edición. Faino coa creación dunha comisión de promoción de igualdade. Esta comisión vai levar a cabo un laboratorio feminista para concienciar a mocidade. Xa está aquí a 21ª edición de Noites Abertas. O programa de ocio juvenil volve a Pontevedra con 95 actividades e 204 sesións. Ademais das tradicionais como a cestería, o yoga ou a billarda, este ano a organización quiso dar un paso máis no activismo juvenil. Para iso creouse unha comisión de promoción de igualdade, na cal realizarase un laboratorio feminista. Plantexamos ese laboratorio, como decíamos antes, en 3 monográficos, porque pensamos que van a ser 3 monográficos que van a dar pé a pensar e repensar un pouco a realidade, as cousas que están pasando, non? Fora. Pensamos en Noites como un programa que educa, pero tamén unha atmósfera que protexe un pouco a mocidade desas cousas que pasan na sociedade e moitísimas veces non nos gustan, non? De aí ven ese compromiso. Pero esta non será a única novidade. Nesta edición darás especial importancia á promoción, tanto nos centros de ensino, a través da compañía Ibuprofeno Teatro, como nas redes sociais. O Instagram de Noites Abertas vai ser unha peza fundamental na que poder contemplar todas as actividades que vamos a ter. Vanse subir publicacións de todas as actividades explicadas polas persoas que as van a realizar, vanse subir de vez e cada un vai poder ver aí de que vai esta actividade, que se vai facer, cando vai ser, e todo iso van a poder consultar aí.
Unha programación pegada á actualidade e aos intereses da mocidade pontevedresa. Noites abertas dará comezo este venres e prolongará ata o 4 de abril. Durante estes meses a xuventude de entre 12 e 30 anos poderá gozar dun xeito diferente das noites de venres e sábado na cidade. Así chegamos ao remate deste Pontevedras 10 de hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas pola súa atención. Adeus.